A idea de soidade ética é en sí unha ética relacional. Non é independente das outras persoas. É dicir, eu estou aquí, todo isto son eu comprendín todo isto da sociedade e con isto quero exercer a liberdade. E a liberdade é a miña elección de relacionarme cos demais así. Non exerzo contra os demais, ¿sí? Mas sí que o exerzo de cara aos demais. E convirtes as túas relacións en aquelas persoas que deciden andar o camiño dunha forma similar a ti. Rachas co establecido, rachas coa estructura de poder. Que che di, precisamente, que diría Bourdieu, que tes que impoñer a túa lógica. Da soidade ética non imposa a túa lógica, expola. E quen elixe, quen te elixe, elíxete con todo. E a túa lógica sírvelle, mas non quere dicir que a profese aí exactamente como a ti. E cando esas dúas cousas se enfrontan, aí temos dúas persoas libres. Non é que ti lle dis a alguén, é por aquí, e faz algo para que a persoa compre a túa lógica e vaia por aquí. Senón que dis, eu vou por aquí. E a persoa pode acompañarte na vida ou non acompañarte. Nun camiño que é seu, que pode ir de par do teu ou non, mas non pisa o teu camiño, nin tira para que ti pises o seu. Esas ideas das relacións de poder. As relacións de poder responden a unha estructura imposta. Un pouco o que diría Foucault, de que o poder aproba o que eu decido. Sí? E eu decido sempre mirando o que o poder di para que me diga, aí vas ben, aí vas ben, aí vas ben. A idea da semellanza divina que diría Jung basease en que as persoas necesitamos que alguén nos diga por onde é. E conecta co medo á liberdade de Fromm. A liberdade ponnos de cara ao cantil que é responsabilizarnos da nosa existencia.